aquí? Dejadnos en paz. ¿No tenéis a nadie mejor a quien molestar? Anda por riba falo castelán. Algunha vez senticheste como persoa excluída no colexio, no instituto ou no traballo? Tiveche a sensación de que rumoran sobre ti? Fixéronche sentir diferente, inferior? Chegaste a preguntar se hai algo malo en ti? Se respondiches afirmativamente a algunha destas preguntas, é posible que, aínda que quizás non o teñas interiorizado, sufriches acoso escolar ou laboral. E non é necesario sufrir agresións físicas ou verbais cada día para que esteamos a sufrir esta forma de malos tratos. O bullying é máis complexo que todo isto. Ai, que dano, non sabes mirar por onde vas? Sinto moito, ese me axudache. Non necesito axuda. Viste todas as pintas? Sí, que ridícula está, non ten gusto ningún. Chámame Enzo e esta é a miña historia. Anso, ven. Chicos, imos facer grupos de 4. Pero non pode quedar un compañeiro só, non o mirades. Pablo, a mí. No. Veña xogar? Non sei. Veña, por. Non creo. Paréceme ben. Quen és ti? E que queres de nós? Quero unirme ao vosso grupo. Por qué? Porque quero vinganza. Moi ben, e que queres de nós, se se pode saber? Quero a vosa axuda. É necesario todo isto? Iso é realmente necesario? Pois sí. Non tes nin idea do dano que me fixeches. Nunca é tarde para cambiar. Sí, e non nos decatamos do daño que se fixemos. Sentímolo moito, Ana. Sei que é moi sinxelo sentirse excluído ás veces, sentirse como a abella negra do rabaño. Pero é de verdade necesario pagar os teus sentimentos cos demais e faceles o mesmo dano que fixeron a ti nun pasado? Os casos de acoso afectan ao 0,03 da poboación escolar e danse principalmente nas idades comprendidas entre os 12 e 15 anos na educación obrigatoria secundaria, correspondendo ao 81% as realizadas polos alumnos e ao 19% polas alumnas. O acoso escolar é aínda unha realidade oculta en moitos casos. A violencia pode pasar desapercibida para os pais e para as autoridades da comunidade escolar, xa que adoitan naturalizarlo como cousas de adolescentes en restaña importancia. Con todo, pode causar enormes danos emocionais e psicolóxicos, ademais de alentar e normalizar o exercicio da violencia no abusador. Pero, ás veces, a vida dá moitas voltas e apréndenos a loitar contra Goliat.